¿Cuánto no? Letanías mariñeiras. Rodaba un vivo un ecoleanto. Non comen os frodes, Anguiachos flácidos e decolorados. comen os frodes,
bacalati, mirrati, distripat, et escurridissu. Comen os probes. Fodon infectum et ufentum. Comen os probes. Percebum gordorum e brillantum. Non comen os probes. Vivardorum escamorum esmagat et torturatum. Comen os probes. Norma, hai 2 días que chegou, hai 2 días que chegou, e xa veu evitar a norma. A ministra de Fomento vai a reforzalo a ver, e nas torres de Catoira, vanche a anidar as aves. Hai que enterrar a sardinha que fino no porto de Vilasoa. Ven o Duque de Palma, tiña que Urdangarín, tiña cariña de santo, e saleunos un pillín. Hai que enterrar a sardinha que fino no porto de Vilasoa. Hai que enterrar a sardinha que fino no porto de Vilasoa. A reforma sanitaria foi unha cousa da Xunta. Si te vas a revisar, xa che cobran a consulta. Dixo a doutora Fraga, o que non teña tarxeta, que non veña reclamando, que lle faga unha receta. Hai que enterrar a sardinha que fino no porto de Vilasoa.